Ola, son Lucía Lista, alumna da Universidade da Coruña do grao de Educación Primaria. Este curso estiven cursando a asignatura de Atención á Diversidade. Decido facer este vídeo xa que rematou o curso e servirá de conclusión para os contidos acadados na asignatura e como forma de dar a miña opinión sobre eles. Así se responderán as seguintes cuestións. A atención á diversidade é esa capacidade que teñen os docentes de adaptar e flexibilizar espazos, a metodoloxía, os recursos, para axudar a todo o alumnado, entendendo como un global non facendo distincións entre uns e outros. Ao final, sí que cambiei esta perspectiva que tiña eu sobre este concepto, xa que eu a atención á diversidade a entendía como conxunto de medidas que se van tomar para alumnado con necesidades específicas, NE, NEAE. O cambio de perspectiva de entender ao alumnado non como necesidades, senón con características distintas, fíxome ver que a atención á diversidade era algo do que todo o alumnado podía sair beneficiado. A diversidade é algo natural e valioso do ser humano, xa que as nosas diferenzas e variedades é o que nos fai únicos. En unha aula de educación primaria, a diversidade está moi presente, xa que ningún alumno vai aprender da mesma maneira ou ao mesmo ritmo. Polo tanto, é fundamental saber como manexar a diversidade. Eu, ademais, opino que sabendo manexar a diversidade é tamén cando máis se crece como docente e canto máis valor e significado adquire esta profesión, xa que al final aprendes a escoitar e observar de forma activa, a planificar as actividades de forma equitativa, axudando a todos e tamén aprendendo que o caos é algo natural. Significa deseñar un proceso de ensino-aprendizaxe que garante que a aula, ademais dun espazo de transmisión de coñecementos, se converta tamén nun espacio de socialización e de aprendizaxe á xestión emocional. Ademais, ensinar dende unha perspectiva inclusiva fai que nos centremos nas potencialidades do neno e non nas súas limitacións, o cal pode conlevar a derribar barreiras metodolóxicas e organizativas para que todo o alumnado poida convivir e poida aprender. O que recordo do tratado da aula, eu destaco barreiras físicas, cognitivas e metodolóxicas. As barreiras físicas, por exemplo, eran a do mobiliario, que non estaba adaptado á altura dos nenos. Eu recordo isto poñéndonos de xeonllos na aula, podendo velo desde a súa perspectiva. E tamén a sobreestimulación das paredes, colgando moitos cartéis de diferentes cores que poden chegar a causar ansiedade. Por outra parte, as metodolóxicas, eu recordo velas cando analizamos recursos como, por exemplo, libros de texto que estaban pechados, que as súas actividades eran pechadas, que non cumpría cos principios do DUA, de conectar o aprendizaxe coa súa vida diaria ou de dar opción a presentar información de diferentes maneiras. Estes documentos fundamentais serían o marco legal xeral, os documentos institucionais do propio centro e os expedientes específicos de orientación. Entre as ventaxas se atopan a planificación global dende o inicio, para que a información sexa accesible para todos e ofreza múltiples formas de representación, expresión. Tamén evita ter que facer adaptacións a posteriori. E, por último, apóiase na neuroeducación para potenciar un desenvolvemento integral. Entre as desventaxas ou máis ben dificultades que pode atopar o establecemento do DUA, baixo o meu punto de vista, as máis importantes son, por unha parte, o cambio de mentalidade que ten que ter o docente para implementar este novo deseño, e, por outra parte, a gran cantidade de tempo que ten que investir para planificar dende o inicio desta maneira e alonxarse un pouco dos recursos máis tradicionais, como, por exemplo, o libro de texto.
A avaliación é un aspecto fundamental no proceso de ensinanza e aprendizaxe nas escolas, pero existe certa paradoxa con este tema, xa que se organizamos o espazo para crear ambientes flexibles de aprendizaxe, pero logo avaliamos ao alumnado dunha forma rígida, con probas puramente memorísticas, estamos destruindo a inclusión. Polo tanto, a avaliación ten que ser tamén inclusiva e ten que estar máis focalizada no proceso e na construcción de aprendizaxe no propio contexto. As estrategias organizativas máis eficaces para min serían o agrupamento das aulas por recunchos, o cal favorece a autonomía e a mobilidade, e tamén cambiar o mobiliario para que sexa máis manexable, xa sexa poñendo todo á altura dos nenos ou incorporando cadeiras de rodas ou mesas de rodas para facilitar o desplazamento destas. En canto ás estrategias metodolóxicas, teríamos os agrupamentos estratégicos, por exemplo, individual para fomentar a autonomía, parellas para a empatía, grupos para os roles, tamén o aprendizaxe a través do xogo, gamificación, e comenzar as clases cun recurso provocador, que provoque motivación. Isto foi un exemplo que nos puso na clase a docente, que era a través, por exemplo, dunha canción de Mondra, pero podería ser de calquer outro recurso. O aprendizaxe cooperativo entre os alumnos é fundamental, xa que asenta as bases do que é unha comunicación efectiva e tamén da corresponsabilidade ou responsabilidade compartida. Pero tamén o traballo cooperativo entre docentes e outros axentes implicados na educación é vital, xa que, como vimos, por exemplo, na sesión na que exploramos o dilema da formación do profesorado, os problemas que acontecen nunha aula non se solucionan de maneira individual, xa que requiren un traballo organizado e cooperativo cos demais axentes. Estes problemas poden ter solucións, por exemplo, con proxectos de formación do propio centro ou con un traballo interdisciplinar entre, por exemplo, o profesor e o orientador. Para que exista aprendizaxe, ten que existir tamén un espazo aberto á socialización, á comunicación, á interacción entre grupos de iguais e entre outros axentes implicados na educación. Polo tanto, para que exista unha educación inclusiva, tamén ten que estar presentes estes aspectos. Con actividades de socialización, como por exemplo as que fixemos o primeiro día de clase, inventando saúdos, combinando diferentes tradicións ou culturas, pode verse que a comunicación facilita esa normalización entre a interculturalidade e entre a diversidade, ademais de que tamén serve para aumentar a confianza nun mesmo, fomentar a empatía e incluso a autonomía. A familia é un dos axentes máis importantes na educación, polo que é necesario que a relación entre as familias e a escola sexa continuada don tempo, de confianza e de respeto. Cabe decir que é moi importante así mesmo manter a confidencialidade entre todo o que se comparta entre a familia e o docente ou a familia e a escola sobre a situación de cada neno ou nena. Ademais, tamén a partir das familias é cando se poden empezar a detectar as primeiras dificultades que pode experimentar un neno ou nena, así como iniciar rutas de actuación. Polo que sería tamén moi conveniente que o docente e as familias se coordinen e que o docente axude as familias tamén a explotar as máximas potencialidades dese neno ou nena. A través do análise dos casos prácticos realizados durante o desenvolvemento das sesións, aprendín varias cousas. A primeira é que calquer recurso do entorno próximo, recordo, por exemplo, cando saímos fora da facultade e observamos a terra levantada polos xabarís, actividade das ceras de cores, ou experimento sinxelo con materiais cotidianos. Todos esos recursos poden chegar a ter unha potencial didáctica enorme, sempre e cando o docente teña claro o que está a facer, sexa consciente do que está facendo co alumnado, planifica as actividades dende a transversalidade e teña os seus obxectivos establecidos.
Outra cousa tamén foi perderlle un pouco o medo ao fracaso, xa que é algo inevitable, do que en lugar de terlle medo podemos aproveitalo para aprender a xestionar pedagóxicamente a situación dun aula. Por último tamén aprendín que non hai maior motivación que estar contento co que estás facendo, estar entusiasmado de ter a oportunidade de ensinar a tanta xente. Esta materia contribuíu enormemente a facerme consciente de que a elección dos materiais, a disposición do espazo ou a maneira de avaliar son decisións que non poden ser tomadas de forma casual, senón que son importantes e son éticas, xa que depende de como se tomen, poden incluir ou segregar ao alumnado. Desta forma, para garantizar o ben común, tamén vexo moi importante o feito de planificar propostas globalizadoras que partan dunha realidade cotidiana do alumnado. Isto penso que é ademais unha medida de equidade fundamental, xa que garantiza que todo alumnado, sin importar realmente a súa realidade do día a día ou o seu contexto, teña as mesmas oportunidades que calquer outro de construir o seu propio aprendizaxe e de aprender para a vida.